señoras e señores, son as 6:29 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia, como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. Se aínda non nos seguides nas redes sociais, hoxe teño unha exclusiva para vos. É que achegámonos máis ben aos 400 programas e podo confirmar, e confirmo, que vai haber un gran sorteo! Sí, sorteo da Voltas co Prato. Xa vos digo que vai ser un produto galego maravilloso, espectacular e que nos gusta moitísimo a todos os galegos e galegas. Así que, @Voltas co Prato, seguídenos aí porque están todas as receitas e colgaremos aí o sorteo. Están as receitas que fan dúas persoas que son uns auténticos artistas e que hoxe veñen con moitas ganas de cociñar e non sei por qué. Así que pasen, por favor, Xulio Mato e Begoña Vázquez. Un aplauso para eles. Digo que veñen con ganas de cociñar e é raro porque supostamente hoxe é o Blue Monday, entón é o día máis triste do ano, Xulio. Que va? Non, Non? eu estou máis contento que moitos luns. Sí? Sí. Por qué? Pois... Porque pois sí. Porque non nos afectan eses anglicismos aquí en Porque Galicia. nos vimos o sábado. Porque tamén. Verdad? Ao principio víamos, despois non nos víamos. Bueno, pero... Porque eu marchei pasillada. Claro, ti marchaste pa Silleda e nos quedamos por aí. E tamén vin a Begoña o sábado, Sí, sí, Que qué tal? maravilla. Que maravilla, Sí, pero faltou un domingo por verte. Ah, no, yo jueves, yo viernes tamén, claro. Pois só ves media semana aquí. Claro, home, xa está. Bueno, supoño que vides con moitas ganas. Temos Sí. unha super proposta. Atención, señoras e señores, de verdade, Que maravilla o que nos trae hoxe Rosa de Arteixo. Hola, boas tardes. Son Rosa de Arteixo. Vamos facer lasaña con carne picada. A carne facémola con cebola, allo e pimento moi picadiño, moi picadiño. E cando xa está feito, coloco na fonte grande, meto un pouquiño de bechamel, poño as láminas, encima das láminas coloco xa a carne e encima da carne poño un pouco de queixo, un pouquiño de bechamel e volvo a colocar as láminas. Volvo a facer o mismo, así 3 veces. E ao final de todo, coloco o resto todo de bechamel e o resto que queda de queixo. Métolo no forno a 180 grados, máis ou menos, con media hora. Está buenísima. Un aplauso para Rosa de Arteixo, que está con nós hoxe aquí no Voltas co Prato. Como yo gusta. Como yo gusta. Que ben faz o italiano. Tienes que ter un bigotito. Tienes que ter un bigotito. Podría E así. unha gorrita. Sí. Sí. No. A ver, Que decía- rica está a lasaña. Como non? A mí encantame. A ver, sigue. Vou facer unha lasaña No, cañotas. pero sigue dicindo o inicio de que rica está. Como nos gusta a lasaña en Galicia, sobre todo os que estudiaron como cañotas fora. Porque hai congelado no Non creo, supermercado, home, señoras e claro. señores. Xa me chachi vai dicir, este non fixo unha. Eu vou facer unha super curiosa e super rica. É que vai ter de especial. Pois que a ti non che vai gustar. Por qué? Porque vai che parecer rara ao principio e vai che sorprender despois. Explico xa agora ou explico xa despois? No. Lasaña vaticana. É unha receta milenaria tamén. Non creo. Señoras e señores, na Igrexa da Gastronomía Galega de hoxe temos connosco o Papa da Cociña, Xulio Mato. Na casa chámame papá. Vale. Que vai facer unha lasaña vaticana. Bueno, eu comía no Vaticano, non sei se a fan sempre así. Ah, pero chamas así a receita. No, pois eu. Ah, vale, buenísimo, vale. E Begoña seguro vai facer lasaña de Ríos. No, lasaña de horta e lasaña, pues un pouco de lata que vamos a facer con un pouco de atún de bonito do norte e verdura fresquiña. Eu que vou facer a miña lasaña. Este vai dar as lecturas e ti vas dar a lata. Eu vou dar a lata, sí. Ou tú? Moi ben. É importante coa lasaña, porque eu Sí. moitas veces pérdome. Que pasta ides empregar? Porque vexo que aquí hai 3 tipos de pasta. 3! A ver, no, eu vou pregar a fresca. Creo Eu que tamén, Xulio que tamén se non vai ir a temos tempo, fresca. hai que ir á vale. fresca, Sí, claro. pero bueno, esta é unha pasta... Espera, a fresca é esta, non? Sí. A fresca é esta. Esta podes usar directamente. Esta aí no supermercado. Aí, Vale. As Ao lado tres. das masas das pizzas. Vale. No, pero esta que é un Sí, pouco este máis a que está diferente. na parte Vale. do frigorífico. Este é a seca que hai que cocer durante 6 A ou de 7 toda a minutos, vida. a de toda a vida. E este é a que ven precocida, que esta podes usar directamente, que ainda falábamos antes. Eu Que hai fago dunha truquiños. maneira e el fai emprega outra. Porque vos hidratale previamente un pouquiño, non? Eu esta, por exemplo, desde o día anterior monto a lasaña e deixo toda a noite. Antes de Xa se vai cociñala. antes de cociñala. Vale, E o vale. día seguinte meto no forno. Eu non lle fago nada, fago un poquinho máis lixeira a bechamel, así xa se nos hidrata e deixo un poquinho máis tempo no
Vale, pero no forno. que totalmente Entón, cócese. hidratase igualmente. Hidrátase claro. e cócese. Pois, señoras e señores, hoxe facemos lasaña por primeira vez, oficialmente. Non voltas co prato, de feito o programa de hoxe é chao, lasaña, facemos lasaña. Por primeira vez non voltas co prato, Chao. marchamos con Papa. Con Vamos. Xulio Mato, veña, Vamos. imos alá. Eu miraba moito A ver. para aquí porque teña o leite ao lume, porque vou empezar pola bechamel. Ah, vale, importante, Vale. importante. A Entón, bechamel. mira, a bechamel. Vamos a aprender aquí tamén. Moi ben. Aquí puxen o leite ao lume para que nos ligue mellor, vale? Bueno, moitas veces, cando falamos de lasaña, falamos de pasta, de Sí. bechamel, e falamos de recheo, pero Xulio di que na súa lasaña vaticana... Eu non lle vou meter recheo. O sea, entón o recheo desaparece, porque se vai por fora xa non é recheo. Correcto. Vale. Ah, vale. Vas a botar cousas pero por fora. Claro, vou botar cousas para fora. Mira, eu vou facer unha base que... Empezo pola bechamel. Bechamel, pasta, bechamel, pasta, bechamel, pasta, bechamel, pasta, bechamel. Eso gratiñado no forno. E despois fago unha salsiña aparte co que cubro Pero se toda pinta esa... fatal. Comer solo bechamel e pasta pinta fatal. Eso está super rico. Se o máis rico da lasaña é a bechamel e a pasta. Bueno. Xa verás que está super rica. A mí fixo máis unha nonna, unha señora, unha señorona. Pois isto de Superlunes Blue, Que nos chame a xente da casa, por favor. 664-483-419, chamade a voltas co prato. Os italianos hoxe non. Eso, que os italianos nos chamen e as italianas, por favor, chamade a voltas co prato porque queremos saber se facedes lasaña ou non, e se facedes a lasaña vaticana que fai Xulio Mato ou Ou se se sabedes, aprobaste, claro, claro. se saben dela. Claro. Porque eu non teño ni idea Eu deso. nunca a vira nin a volvín ver. E xa che digo, esta vine eu cando ainda estaba no Vaticano Juan Pablo II. Mi má. Ti non naceras, creo. Entón é milenaria, a lasaña sí Sí, que é. por eso dixen que era unha receta milenaria. Foi unha receita do ano da polca. Pois, Bueno, mira, empezamos. chamádenos ao voltas co prato e recordade que, como sempre, repartimos cartiños 50 euros dunha vez E 50 doutra. doutro. No a voltas co prato da televisión, xa podemos dicir que é a televisión casi celestial. Home, claro. Pois, Recetas celestiales. En breve vamos ser máis. Vamos a baixar un poquinho aquí. Mira, aí estamos. Dios, como me gusta, mira, a ambientación de hoxe. a bechamel, para isto vamos facer unha bechamel o 90 por 1000, por decir unha maneira, vale? 90 gramos de... Bueno, pois o litro, o printer por 60 e 60, pero eu, como Sí. teño aquí litro e medio, botei 90, por eso me Vale. liei. Pero Aí- para un litro son 60 de fariña, 60 de manteiga e un litro de leite, vale? Ti algunha vez vas a intentar facer... Que aquí teño litro e medio, pois non me chega a No, bechamel, pero quero verdad? dicir, cando quedes en que vas facer unha receita, intentar seguila, de verdad. Estou na seguindo. Sí. Sí, Vale. mira, derretín a manteiga, derretín un poquinho a fariña, vale? Vale. Para que non nos seipa cru. A xente Entón, da agora casa vamos que lle botando... faga caso, por favor, O printer, o que o ve printer, escrito. O que ve escrito, vale? Sí, Facedelle caso ao que ve escrito. Se facedes como Xulio, a mí que facedes unha desfeita. que non, que está... A ver, eu de verdad que tomei a medida para litro e medio, por eso me liei agora con 90-90. Vale, vale. Pero son 60 e un litro, vale? Entón, tens que facer moitísima bechamel porque vas facer Claro, lasaña eu quero bechamel, facer, lasaña claro, bechamel, quero facer lasaña moita bechamel porque non me quero quedar aquí corto, pero con un litro debía chegar, vale? Vale, vale, Vai vale. quedar super ben, xa verás. É que é moi rica esta bechamel. A mí sorprendeume tantísimo aquela lasaña. Sí, sí. E a señora miraba para ti como dicindo, vai a dicir algo a bechamel? O sea, a lasaña, no. Comémola, encantounos a todos, de verdad. Por riba vas a botar cousas. Que Por riba cousas te vas voulle botar botar para mellorar? Pois mira, vamos a facer un pouquiño esta de cousa. aquí. Vamos a botar un saltadiño con tomate frito e todo, pero vamos a facer un salteado de raxo e salchicha. Pero salchicha de carnicería, que tampouco traballamos casi con ela. Ai, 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 E temos ai, ai. carniceiros buenísimos en Galicia que fan unhas salchichas Está no vendo na casa, estupendas. cuidado, Nada- pedazos salchichas temos, eh? Nada de salchicha industrial, raxo. nada de eso, vale? É salchicha de un, bueno, de un carniceiro que teñamos de confianza. Moi ben, pois pinta bastante ben, ou bueno, pinta mellor do que pintaba. A lasaña de Xulio Mato, marchamos con Begoña Vázquez, veña. La lasaña. Para bailar lasaña. ¿Ves? Para bailar. Lasaña. Aí está. E vai que se me queimo allo, remexo aí. Dalle aí, dalle aí. Ai, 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 ai. Dalle aí, mira, vou botar as Estás verduras queimando, Begoña. máis duriñas. No, xa está. Vale, Ras. vale, vale. Oh. Listo. A ver, Non Begoña hai dice que problema. vai facer unha lasaña máis tradicional. Vamos facer unha lasaña vegetal, vale? Que eu creo que nesta época está moi guai, que ahora xa nas navidades por foi un pouco de exceso. Pois agora vamos a facer unha Tío, lasaña vegetal con un bonito. Ah, e vou che dicir eu, tío, tú considéralo vegetal. Bueno, xa estamos con chorradas. Porque dixetes lasaña vegetal, botalle No, bonito. cun pouco de vegetal. Son as verduras que tiña na casa. Sabes, Claro, un claro. pouco de repolo, un pouco de cenoria, e un pouco repolo, cenoria, un pouquiño de brécol, Repol. cabaciña. Isto valle todo, Como se tes algunha sobra ou algo así, podemos facer lasañas, Espera. Entón aquí temos un problema. Que problema de tes? inicio.
É que as verduras non se fan todas igual. No, as verduras, xa te teño explicado máis veces, que sempre hai verdura que vai un poquinho máis dura e outra verdura que é un poquinho máis blanda. Neste caso, por mira, temos a cenoria, o pemento roxo e o pemento verde, que sempre teñen que ir un poquinho antes a saltear. Que van co allo queimado, non? Que van co allo queimado, que lle dá un toque espectacular. Vale. Non está queimado o allo, non fagades caso, que isto é o demo, cualquera te aguanta. Vale, e por outro lado temos cocendo. Cocendo un pouquiño de brécol, vale? E un pouquiño de repolo, que simplemente o que llevamos facer é darlle unha fervura e listo. Se o repolo xa non é só para os caldos, Galicia. E logo para as lasañas. Para as lasañas tamén. Claro. Para ti gusta o repolo? Sí, sí. Entón polo comer en cualquier sitio. No, está claro. Porque a xente que non lle gusta unha cousa non pode comer en ningún lado. Correcto. Pero en cambio se che gusta. Pois creo que chegou o momento de que veña a E agora? nosa convidada, non? Chamamos. Moi ben. A ver Cando se lle gusta queiras. o repolo na lasaña a nosa queridísima Rosa de Arteixo. Un aplauso para ela. Hola. Hola, Rosa, que tal? Hola. Como estás? Moi ben. Estás ben? Estou ben. A ver, contame, Rosa, se a ti che gusta ou non che gusta o repolo. Sí. Sí? E algunha vez escoitaras do repolo na lasaña? No. Pois mira, vente comigo, vente. Arrímate. Hola, Rosa, que tal? Benvida. A ver, Pois mira, mira. tes aí repolo. Aquí temos repolo e temos brécol, que xa temos o salteadiño aquí feito, que parece que lle dá caña. Pero bueno, botelle un poquinho de cenoria, de pemento roxo, pemento verde, un poquinho de cabaciña, e agora que lle vou engadir, pois este repolo que xa teño aquí medio cociñado, que cando empeza a estar rematalo así, aí. vámoslo rematar xa no salteadiño. Porque se empezamos no salteado, o que nos vai facer é poñérsenos Duro. con color, e nos vai quedar ca mesma textura, o que necesitamos é unha textura blandiña. E o brécol, pois o mismo, para que non se nos dore nin se nos queime, o que facemos é darlle un pequeno precocido e listo. Oye, as verduras así, Rosa, teñen boa pinta, así. Moi boa. Xa se come así. Xa se come así. Sí, así xa se pode comer. Con os huevos encima. Así xa Tela está, feita. arrancando. Xa está, listo. Vale, pero vas facelo un pouco máis difícil e varlle facer unha lasaña. Voulle facer unha lasaña, que é o que pedía ela, vou a intentar sorprender. A ver. Vale. Entón, o que vou facer ca lasaña, pois un tomate que temos feito xa en conserva, un tomate frito, que é moi sinxelo, eu sempre o poño na base. Por qué? Para que non se nos agarre a pasta. Ou lle Eu poño botamos lasaña. tomate, ou lle poñemos bechamel, unha das dúas cousas. Ela pon E poño bechamel primeiro. Bechamel primeiro, claro. Tamén, para que non se queime. Para que non se agarre, para que non se agarre a pasta, Sí, si non, non. poñémola. Entón, esta pasta é moi fácil de usar. Ese é o que uso eu. Ti utilizas a pasta fresca tamén, Sí. ves? Sí. Moi sinxela, o que facemos é É a mellor usala xa pa min. directamente, É a máis cómoda, polo menos, é a máis non? cómoda. A máis cómoda é... Mira. Así. E agora o que vou cortes facer? ca pasta, é que a min gustame. No, non me corto. Non me corto ca pasta. Vale. Agora, capa de pasta e agora vamos ir botando as verduriñas. Mi mapa, non Vale. deixaches que se fixeran nada. Porque se vai ir ao Porque se forno vai ao agora, forno. despois xa se vai... Eu vou meter uns 40, 50 minutiños para que se termine de cociñar toda dentro. Ah, vale. Vale. E a bechamel en que momento? A bechamel teño... xa teño preparada. É que eu aquí non vexo, Pero... Que vas a sacar debaixo da mesa? Mira, teño aí. Xa está atención! feita. A bechamel apareceu! Non tiña que aparecer agora, Milagro pero de Cañotas quixo que aparecera a bechamel. Verdad? Eres un genio. A verdade é que mira, foi mira, que bonita. Bueno. Está moi boa. Mira, Está a preciosa bechamel, a ahora, bechamel. o que vou facer con esta bechamel, vou enriquecer con un pouquiño de queixo. Claro. Entón, vou Claro. botar un pouquiño de queixo de arzúa, tanto por a parte da verdura, agora voulle botar o atún, e vou ir Moi facendo así ben. capiñas. Pasta, verdura, queixo e atún e un pouquiño de bechamel. Esa bechamel vai levar queixo de arzúa, así que vai estar un pouquiño enriquecida. Deixamos aquí a Begoña Vázquez, imos con Xulia a ver como vai ca súa celestial. Pues mira, xa estou casi rematando, estás, que Mira, rica, boa esto é solo bechamel. Rosa, mira, isto é solo bechamel e pasta fresca, vale? Lectura dos Coríntios. Eu provei hai moitos anos no Vaticano e gustoume moito. Amén. Que dis Gustouche, cañotas? Estamos ca lectura dos Coríntios. Sí, eso é. Sí. De San Pablo a Efesio. Sí, exactamente. Isto leva nada máis, polo momento. Eso é, lasaña, bechamel e pasta de nada lasaña, máis. vale? Entón, Nada isto, máis. mira, vamos a botar outra capiña. Sempre ten que ser a última de Buah, pero bechamel. iso leva moitísima bechamel. Moitísima bechamel, no, isto leva de É momento así. 12 capas de lasaña, Vale, que ninguén se 12 asuste que capas de isto... lasaña. Sí, que, a ver, a seca que Pero si tiñamos sobre ali, esa medra, esta queda máis ou menos do mismo tamaño, vale? Entón, agora, vamos a relar un pouquiño de queixo. Vamos a Un botar pouquiño. agora e despois. Un pouquiño, non vou botar todo. Dixe un pouquiño, pero xa cortou o queixo inteiro. No, claro, porque vou relar. Relamos un pouco, solo un sabe. pouco.
porque despois vai levar máis. Para que nos faga unha costriña, nos axuda a facer unha costriña. Ves? Estaría... Vale. Rosa, ti non te asustes porque el vai intentar botarlle, Claro. creo que lle vai botar... No, intentar non, vamos a botar esa todo salchicha eso. fresca, Claro, Pero ti mira, non te esto- asustes. No, non me asusto, Esto non. ahora vámoslo cocer no Pero isto forno. sí son... 10 minutos a 180 graus. Pero isto sí son... Escoítame. E despois troceamos un trociño, sacámolo e con todo isto por riba. Arriba, claro. Así, Aquí pum. non, claro. No, con cuidado. Con cuidadiño. Ah, vale. Ves? Rosa sabe. Home, claro. Ves? A ver, Rosa, pois espera. Vamos preguntar a Rosa cal das dúas crees ti que che pode gustar máis, porque as verduras están moi ben, pero bueno, este invento... Non che podo decir. Teño que probar. Vaya. Home, eso é... Está vendo a xente na casa, As dúas lasañas aí preparadas para ir ao forno, as dúas, a punto de entrar. Bueno, pois temos que pedir a Vamos Rosa... a ver. A ver que é o que pasa. Vamos a pedir a Rosa que vai á zona dos sufridores, despois chamámola. ben. Vale, Rosa? Moi ben. Un Veña. aplauso para Rosa Arteixo, que está con nós, no Voltas co Prato, a Televisión de Galicia. Teño que ir ao forno, sí ou sí. E Xulio Mato creo que ten que ir ao forno, non? Sí ou sí? Pois veña. Abre aí. Canto tempo? Mira, 180, 200 graus, 10, uns 10 minutos. Eu teño un poquinho máis alto porque non me vai arder 10 minutos, verdad? No. E aquí non teño trampa, É o que hai. No. Bueno, pois Así que vamos deixamos allá. aí no forno a lasaña de Xulio Mato e contámoslle couxiñas a Galicia porque hoxe comeremos lasaña con saña, se me permitides o chistiño. Ainda que aquí o máis típico sería comela con ansia, porque somos así. O caso é meterlle o dente, porque dende que se inventou hai polo menos 2000 anos, a todos nos encanta, e claro, como podedes imaginar, a receita foi variando, pero agora case todos estamos de acordo no esencial. Láminas de pasta, recheo e bechamel que nun equilibrio case perfecto conseguen que a lasaña sexa un dos pratos que máis felices fai a grandes e pequenos. Queredes curiosidades? Pois mira, tamén teño diso. Polo visto, os que máis a comen no mundo son os ingleses. E se queredes celebrar o seu día especial é o 29 de xullo, aínda que non parece unha data moi axeitada para comer ese prato. Nós pensamos que é perfecta para calquera luns de inverno, porque non hai mellor maneira de empezar a semana que cunha lasaña, a non ser que fagades cocido, ou la con grelos. A ver, en fin, que isto é Galicia, o que sobran son ideas. E se queredes falar, como sempre, estamos en @voltascoprato, así que seguídenos, recordade que vai haber super sorteo esta semana polos 400 programas, así que moi atentos e atentas. Imos con Begoña Vázquez. A ver... Bonito. Como? É que eu cociño con bonito. A ver, Carlitos. canta. Oh, bonito eres. Sigue. Nunca cantei tan Sigue. ben. Non podo cantar máis. Menos mal. Señora, está ben? Señor, está ben? Está ben? Sí, estou ben. Necesita algo? Non, puxeme un pouco colorado. Vale. Xa está, veña. A ver, estás guapísima, estás guapísima. Moitas A ver, gracias. Contanos, como vas mira, co puxenlle un queixo? pouquiño de bonito, puxenlle un pouquiño de queixo de Pero o arzúa. bonito é contundente. O bonito é do bo, sí. Sí. Ahora vamos a engadir, mira, teño esta bechamel aquí. Cun pouquiño de queixo, ves como fai xa os fíos? Vas, vamos, antes de que me caia a baba, vamos repasar para que a xente vexa, mira pai. Mira. Mira pai. Ai, Así, un pouquiño solo. Ai. Mira, Recorda que verduras. levas verduras. Queixiño, o bonito que nos gusta a todos. Correcto. Un pouquiño de pasta. Correcto. É unha maravilla. Ahora que facemos? Seguimos Eu apreto así un pouquiño para que non se me movan tantos ingredientes despois e o corte sea un pouquiño máis limpio. Mira, dame a impresión de que esas láminas, cando as sacas da bolsa de neveira, vanse secando. Tens que ter Sí, tino, tens non? que ter tino. Hai nas que poñer con fil sempre guardado na nevera, Sí, outra sí. vez, se non as usas todas. Ou xa veñen no paquetiño mesmo delas, se o cerras ben, non ter moito problema, pero bueno, é mellor sempre pechar as cousas. Entón, nova capa de verduras, e nova capa de atún, e queixo, E queixo, e bexamel. exactamente. Guau. Quen di bonito, mexillóns o que che apetezca. Mexillón. O que teñas en casa. Mexillón. Claro. No, en serio. Salmón, espinacas... De salmón eu proveina. É que eso Pero de podela mexillóns, facer do que queira, de cogumelos. A de cogumelos, para mí é unha das máis Eso ricas. pode estar moi rico, sí. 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 Entón, mira, ahora aquí poñemos Vai ben, isto. Begoña, Bueno, Vai, Vas ben, xa veremos. aí vou. Xa veremos. Di Xulio, vai. Co tempo. Vai. Vou como tempo. Mira, aí vai. Ahora queixo outra vez. É outra vez bexamel, non? Sí. Outra vez. Ahora poñemos as láminas. Outra vez. Dúas láminas. Mira, como quero ver como botas outra vez a bexamel, vou facer contigo a pregunta de Xulio, vale? Vale. Que che parece? A ver Non se sei, sabes. non sei se saberei. A ver se sabes, veña. Que carnes bota Xulio na lasaña?
Raxo salchichas. Sabía. Sabía. Estaba atenta. 50 euros que podías levar, Sí, ostras. 664 483 419, chamade ao voltas co prato. Que carnes bota Xulio na lasaña? Salchicha e raxo. Non é Xulio, Ou raxo e salchicha. non é Xulio, pero Non. que carnes lle bota Xulio á lasaña? Teño mellor pelo. Ten mellor que? Teño mellor pelo que ti, home, por favor. Disti. Bueno, da igual, os dous tedes mellor pelo Eso que a está mí, por que ver, iso non hai dúda. Moi ben, lasaña por riba. Lasaña ou lasaña? Oi, lasaña. Bechamel. Bechamel por riba. Isto está prendido, Begoña, voucho Sí, apagar, vale? apágame aí. Vale, perfecto. E agora o que lle vou facer é relarlle un pouquiño de brécol por encima, Así fresco. que queda moi bonita. Vale. Non ves? Ala, que toque máis chulo. Mira, primeiro que che entra a comida é por os ollos. Sí. Olor, ollos e por sabor. Sí. Que pasada. Ves? Entón rallarlle un pouquiño que xa se vai cociñar ela. Bueno, moi bonita a proposta de Begoña Vázquez, eu diría sólida proposta. Bueno, Moi ben, loitando por gañar no día de hoxe diante de Xulio Mato. Que Vai non hoxe ter complicado. Vestiuse Vou non ter de complicado. eclesiástico, non sei por qué. Vamos con él. A ver. Pois por que eclesiástico? Mira. Papa americano. Mira. Atende aí. Veña, anda, por favor. Venga. Estamos xa? Ahora xa cambiou o conto. Ahora porque sí, non? El xa entendeu con a Ahora lasaña, con bechamel e pasta só. Claro. É malo, pero mira de Raxo, país. con raxo, un poquinho de aceite, allo, salchicha fresca e agora botámoslle, collemos un tomate deste que xa ten un poquinho de verdura, porque é unha lasaña que vamos a cociñar moi rápido na casa, e botámoslle a dolor. Vale, botámoslle todo o tomate. Estuveches gracioso que botaches primeiro 2 culleres como Claro. a quen. Tal, e depois botouno todo xa. Claro, e dixe, botámoslle a dolor. Vale. A é un- dolor. Tomate todo. Eso é un tema de ritmo. Moi ben. Entón, mira, xa ten un poquinho de alfábega picadiña tamén, para daría así ese aroma que solo ti máis eu percibimos aquí. Queres repartir os teus cartos? Os meus, sí. Sí. Imos a Meaño. Mila, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Moi ben. Estás ben? Bueno, alegrámonos. Además, hoxe estes días non fai moito frío. No, hoxe 15 graus, cando viña para Chove, aquí. pero non fai 15 frío, graus. non fai frío. Estás, No, frío non fai. No, verdad. frío non fai. Bueno, gusta a lasaña ou non? Sí. Sí. Buah, pois esta... Pois, algún vez probar esa lasaña esta así vaticana como a que fai Xulio, que leva nada máis? No, nunca probín desa, no. Ainda nos vai chamar do Vaticano, xa verás, se vou meter nun problema eu. Bueno, ao mellor dinche, queremos a receita. Ai, bueno. Sí, Queremos porque a saber. señora que me puxo a min, fijo que na fai xa. No, Xulio. cerrou. Cerrou. Bueno, veña, imos alá. Por 50 euriños, que carnes utiliza Xulio na súa lasaña? Raxo e salchichas. Moi Vale, ben. 50 euriños que van para Meaño. Para Mila. Mila, Moitas moitísimo- gracias. Nada, gracias a ti por chamar un bico grande. Veña, outro para vos, chao. Chao. Hasta logo. Chao, hasta logo. Non sei que pensará o público desto. Pois seguro que lle vai encantar. Queres algo? Queres que vaya con eles? Eu quería sacar o meu do forno para explicarche o que vou facer. Bueno, pues veña, vámonos Sí. a sacar do forno. Vale. Pero rápido, que o Moi programa rápido, ten que moi rápido. rematar. Sí, home, sí. Mira, A ver, tachá, Poñemos un tachán. Ahí está. Mira, A ver. o que quero que vexas é como fixo todo Quedou como un corpo. Claro. Entón agora vou na... Espera. Vou na ver. E agora vou falar co público e ti vas facendo. Vale, vou na cortar e vou separar un trozo para despois cubrir. Enterrala en Eso é. salsa. Vale, pues veña, imos co público da Voltas con Prato. Imos con vos. Veña, vamos alá. Ai, aplaudir ahora un poquinho, un aplauso. Ai, Ai, como estás, querida? moi ben, corazón. Estás ben? Estou ben. Sí. Que parecen as lasañas? Bueno, está, a ver. Ten boa, bueno, ten boa pinta. Home, boa pinta teñen, pero ten que haber algunha das dúas. Que ingredientes te gustan máis, por exemplo? Para mí as verduras gustan moito. Sí. O que pasa é que esta tamén non ten mala pinta, É que esta, sabes que pasa? A min é o que me pasa sempre con Xulio. Que primeiro digo, que desastre. E despois a mí... E despois sorprende porque di, ala, toma, outro che por aí en ribas raxo e salchicha. A mí se me janou así. Ves? Claro, Viste? entendes? Bueno, Vamos probar. Vamos probar, en 2 minutiños, vale? Aplauso para Rosa, que está con nos, con a Voltas con Prato. Veña, vamos con Xulio Mato. A ver, Bueno, mira que ten aquí. don Xulio Mato que nos quería mostrar como enterraba a súa no, lasaña. Quero que vexas como quedou lasaña, o sea, pasta bechamel, facendo unha especie de pastel, e ahora por riba Bueno,
o noso, botamos así un poquinho máis de carne, Bueno. vale? E agora picarlle algo verde que nos guste, e temos unha lasaña diferente, pero super rica. Oi. E con moita pasta e moita bechamel, que é como me gusta a mí. Un aplauso para Xulio Mato. Como mellorou. Cambiou, A receita. Cambiou. A receita que así de primeira se eu miraba e... No? Pues moi ben, Está sendo benevolente, xa sei. Un pouquinho. Creo que me está soando o forno de Begoña. Veña, imos con Begoña Vázquez. A ver. Saca aí eso, muller. A ver como está isto. Bueno, preparado un tachán para isto, Preparado un tachán. Atención, 3, Aí vai. 2, 1. Que auténtica maravilla. Aí está. Begoña Vázquez. Fixadevos, é iso que ao mellor a xente podía pensar, pois que era, eu que sei, oliva relada. O que sexa, pois non. Por no, é brócoli. É brócoli, Brócoli. Mira ti, Brócoli. Sí, sí. Está preciosa a lasaña, Non me digades que non está bonita esta lasaña de Begoña. Moi ben, moi Mira, ben. super sinxela de facer. Sí, sí. Aí vai. Veño a xixar eu, Sí, sí, podes vir. Queres quedar por aí? Quero xixar por aquí. Podes quedar aquí. Ten boa pinta, Bego. Pintazo. Está moi boa pinta. Parece a que compraba cañotas no supermercado. Que lle dera. Vamos, vamos. Ojalá. Mira. ¡Hala! ¡Qué pasada, Begoña! Ah, que rica. ¡Qué pasada! Vamos coa pregunta de concurso cos 50 viños de Begoña Vázquez. Que tipo de pasta utiliza Begoña? Fresca. Fresca. Non sabías? Sí, que sabía. Láminas. Láminas de pasta fresca. Láminas de Sí que pasta. sabía. Sí. Que tipo de pasta utiliza Begoña? Láminas de pasta fresca. 664 48 34 19, chamade ao voltas co prato, 50 euriños en xogo. Vamos a pedir a Rosa de Arteixo que se levante e que veña a probar. Veña, un aplauso para ela, vamos a dar. Ven por aquí, anda, querida. Ven. Pedías lasaña, Tom, ponte aí. Querías probar e temos aquí dúas propostas, pois mira, a verdade é que moi distintas e moi peculiares, porque eu nunca vira a lasaña de Xulio, nunca a vira, Tampouco eu. e a de Begoña, coa combinación tan rara que leva, tampouco. Bueno, Non. ahora cho vou decir. Así que, A ver o que pasa. cando queiras, Ahora cho digo. eso, cando queiras, Empezamos por Begoña vai preparando un tupper porque xe teño que cear. Sí, ya me si dou un E cacho. ademais, Leva, sí, Da dou un miña non queres, Bueno, da tú xa veremos. Dame tamén, Xa veremos se te dou, se te dou. Dame un pouquiño. Xa, me si eu dou xa todas, se queres. Vale, Toda. perfecto. Non queres levar ya as nenas? Que non sei se me comerán. Ah. Ten moito verde. Ai, que rico. Veremos. Imos a Santiago. Vanessa, que tal? Boa tarde. Hola, boa tarde. Como estás? Ben, Ai, Vanessa, que che parecen as lasañas? estupendas as dúas, sí. Sí, cal che gusta máis a ti? Ou cal crees que che pode gustar máis? Quizás máis as de Begoña. Ah, Máis a de gracias. Begoña, Que? Gracias. Rosa, estás ben? Xe che dicía eu que facer unha lasaña vaticana, Xulio. Home, caro. Estar cerca Entendes? do ceo. Podo seguir, Pode subir ao ceo. Oh. Bueno, Vanessa, por 50 euriños, que tipo de pasta utiliza Begoña? Láminas de pasta fresca. Moi ben, 50 euros que marchan para a capital, para Santiago. Vale, gracias. Un bico moi grande. Hasta loguiño. Chao. Esto está difícil, Ai, Rosa. Está de marmaos, anda. Rosa non sei se está rezando un rosario. Non sei que fai Rosa. No, a Rosa non está. Están boas, non? Oh, Están boas, sí. Estás preparada? estou preparada. Estou preparada. Vale, pues veña, vamos alá. Rosa de Arteixo, quen gaña o a voltas co prato deste luns? Xulio Mato! Xulio Mato! Está buenísima. Espectacular, pois súa lasaña celestial, Que contaba? Bueno, señoras, señores, nos marchamos. Queden coa actualidade, coa Hora Galega. Síganos nas redes sociais e vémonos mañán, como sempre, con máis recetas en donde? Aquí, na televisión das lasañas. Chao, a mañá.